Eu non estou contento. Salvador marca a modernización da administración municipal como un dos principais retos e fala do traslado ao novo concello como unha boa medida para contribuir a esa mellora do servizo. Cree que é o momento propicio, agora en época de crise, para acometer reformas. Quero decir que espero contar nesta nova tarefa, para min inédita, porque ten claramente unhas connotacións claramente políticas, entonces non era o que estaba facendo exactamente hasta ahora, que se limitaba a tarefas funcionariales. Espero contar ca axuda e ca colaboración non só de toda a corporación, sino tamén dos meus compañeiros de traballo, dos funcionarios e do personal do Concello de Llavín, que é imprescindible que todos tiremos do mismo carro. Por certo que o alcalde apuntou que a construtora do novo concello segue insistindo en que a principios do vindeiro ano podería xa facerse a mudanza.